Foi a de hoxe unha mañá de accidentes nas estradas galegas. O máis aparatoso foi este en Tomiño, a primeira hora, con 3 vehículos implicados e 3 feridos, dos que 2 tiveron que ser trasladados a centros sanitarios. Un dos condutores tivo que ser liberado polos bombeiros. En Santiago e contorna houbo varios accidentes máis, menos importantes que o de Tomiño, pero en todos os casos co asfalto mollado e esvaradío que deixou a chuvia desta mañá. As primeiras chuvias que caen na carretera pois son peligrosas. O firme da calzada suele desprender unhas pequenas partículas que son deslizantes e moitas veces as causas dos accidentes son esas. Boas tardes, martes 4 de agosto, benvidos ao Galicia Noticias. Que facían os mozos atropelados na beiravía dunha avenida tan perigosa como Alfonso Molina? É unha pregunta recorrente hoxe na Coruña. Co volume de tráfico do acceso principal á cidade e a velocidade a que van os vehículos, era case inevitable que a cousa terminara en accidente e así foi. Os 2 mozos permanecen hospitalizados, o varón con pronóstico grave e a muller con pronóstico reservado. Na zona ninguén entende por que estaban aí. Por Alfonso Molina non se pode andar, e además a la velocidade que van os coches. É imposible. E no histórico ningún atropelou nese punto, non? Claro, sempre, dado que distí o volume do tráfico, pois evidentemente nos atopamos que pode haber casos deste estilo. Se hai en algún punto no que exista unha necesidade de reforzar a seguridade, pois haberá que estudalo e tamén o trasladaremos a carreteras. Ele non estará ardendo a casa, e entón xa saliu, e fui hasta aí, bueno, pero eso foi cousa de segundos non máis, É o meu fillo que estaba aquí, chamou os bombeiros, porque era moito fumo, moi negro. Son as veciñas dunha casa que ardeu por completo nun incendio na parroquia de Troitosende, na Baña, preto de Santiago. O lume puido iniciarse nunha lareira onde fixeran fogueira os donos. A estrutura de madeira do teito favoreceu a rápida propagación das lapas. Os propietarios son unha parella que acababa de adquirir a casa para restaurala e habilitala. Hoxe os turistas estánse atopando cunha sorpresa en Santiago. Unha fronte fría moi debilitada, iso sí, está deixando un día gris, con chuvias moi febles. Malia todo, veciños e visitantes resístense a deixar rúas e terrazas. Vense animados pola temperatura tan agradable que refresca tantos días de calor. De noche, hemos pasado una noche tremenda de calor y cuando hemos entrado con esta humedad, por Dios, es una bendición. La lluvia es maravillosa cuando vienes de Castilla. Hemos ido viniendo hacia Galicia, pues nada, todo se vuelve muy verde, pero hoy hemos sabido el porqué. Comezamos coa última hora da lea de Ferrol da que lles falamos onte, esa en que unha muller chegou a efectuar varios disparos ao aire. Foi unha das detidas por tenza ilícita de armas e ameazas. Con todo, quedou en liberdade, igual que a outra muller, a que, segundo se ve nas imaxes, acoitela unha terceira persoa cando a tiña tumbada no chan. Malia que nesa zona os conflitos son frecuentes, a veciñanza está atemorizada pola violencia desta pelexa, en que unha muller quedou malferida cun corte moi grave no brazo. Piden máis vigilancia policial e o rexistro das vivendas para confiscar armas ilegais. A Fiscalía solicita 26 anos de cadea para José Manuel Vázquez, que fai xusto hoxe 3 anos presuntamente asasinou un veciño octoxenario co que mantiña unha disputa por unhas lindes. O suceso tivo lugar en Samos o 4 de agosto de 2023. O presunto asasino golpeou cun pau na cabeza a vítima e unha vez no chan deulle máis de 20 coiteladas. A muller da vítima, ao escoitar os berros, tentou auxiliar o marido. O presunto agresor perseguiuna e acoitelouna coa mesma navalla repetidamente na zona do pescozo. Foi providencial a intervención dun mozo que golpeou o agresor e logrou que cesara o ataque. A muller estivo 12 días na UCI. A acusación particular eleva a petición da Fiscalía e pide prisión permanente revisable pro acusado, que dende a súa detención permanece en prisión. Que facían uns mozos na beiravía da avenida Afonso Molina na Coruña a tarde pasada, que estaban nun sitio perigoso? Quedou ben claro porque foron atropelados. Mariola, contanos.
Pois o atestado da Garda Civil recolle que se trata dun home e unha muller que estaban no arcén, circulaban polo arcén a 200 metros desta parada do autobús de Palavea. E a pregunta é por que estaban no arcén cando existe unha beirarrúa aquí nesta zona. O certo é que nese momento circulaba un vehículo en dirección entrada á cidade da Coruña que os arrolou. A condutora deu positivo en drogas e alcohol. A gravidade das feridas fixo que fora necesario o seu traslado ao complexo hospitalario da Coruña. O home está en estado grave na UCI e a muller en estado de observación de urxencias. O seu pronóstico é reservado. A imaxe do vehículo dá conta da magnitude do impacto. Era a última hora da tarde cando este Seat Ibiza que circulaba por Alfonso Molina cara a entrada a Coruña levou por diante unha parella que estaba na beiravía. Pues cruzaría en algún sitio de carretera, claro. De inmediato trasladáronse á zona os servizos de urxencias médicas, Policía Local e Garda Civil. Os axentes practicáronlle as probas á conductora que deu positivo en alcohol e drogas. Os feridos foron trasladados ao CHUAC ante a gravidade das súas feridas. O mozo sufriu un traumatismo cranoencefálico severo e permanece na unidade de coidados intensivos en estado grave. A moza está en observación de urxencias. Hai unhas circunstancias que son graves, vinculadas, ao consumo de sustancias, e tamén deu positivo en alcoholemia. Entón creo que é un agravante importante do episodio, e despois se hai algunhas malas prácticas por pasar en zonas que non son debidas, pois tamén. Entón será unha suma de factores. O suceso tivo lugar a poucos metros da parada do autobús que hai á altura do barrio de Palavea, que conta cunha pasarela. O que ninguén se explica é que facían na beiravía dunha avenida pola que circulan a diario uns 70.000 vehículos cando hai unha beirarrúa para os peóns. E hai que cruzar por o puente, por outro lado non se pode cruzar, entendes? Entonces, non sei eu como cruzaron aí, que eran uns chavales ou algo, non? Pues non sei. Puedes pasar por el peatonal, se puede pasar y se puede andar por la derecha o por la izquierda, por la avenida de la Vedra. Dende a Asociación de Veciños din que a seguridade na zona mellorou nos últimos anos e que as obras da nova Alfonso Molina están en execución. É unha zona onde non é habitual que exista ningún percance, porque hai moito tráfico, sí, pero non é habitual. Entón, a nós tamén nos parecía complicado como podía acontecer. Se, as informacións indican que se estaba pasando por unha zona que non era beirarrúa, pois sí que é un perigo. Os datos da Policía Local recollen un total de 93 persoas atropeladas o pasado ano na Coruña. A de hoxe foi unha mañá accidentada nas estradas cunha chea de saídas de vía debidas moitas delas ás chuvieiras de primeira hora, pero non só. De feito, un dos accidentes máis graves foi unha colisión múltiple no sur, en Tomiño, con 2 feridos graves. Colisión entre dúas furgonetas e un turismo que quedou atravesado na estrada e foi quen levou a peor parte. Nos encontramos a una persona que estaba dentro del turismo, el conductor, que estaba atrapada y los trabajos se centraron en la liberación de esta víctima. Escarceración complicada e moitos restos ciscados pola estrada, o que obrigou a pechar ambos carrís durante un bo tempo. Xa Mencere, o firme estaba seco, polo que todo apunta a un posible descoido de algún dos condutores. Era o arranque dunha mañá en que os servizos de emerxencia andaron de cabeza. A conta de que? Despois de moito tempo sin chover, as primeiras chuvias que caen na carretera pois son peligrosas. O firme da calzada suele desprender unhas pequenas partículas que son deslizantes e moitas veces as causas dos accidentes son esas. É posiblemente o que pasou neste accidente en Santiago. O coche foi só sair dunha curva e acabou coas rodas para arriba. De pouco lle valeu a tracción ás 4 rodas. Por sorte, foi máis aparatoso que a grave. De feito, a conductora que viaxaba soa foi trasladada só por precaución. O goteo de sinistros na contorna de Santiago foi constante. Cando chove, despois de moito tempo sin chover, sobre todo cando hai temperaturas altas, que extrememos a precaución, que baixemos as velocidades por debaixo da permitida. As patrullas de tráfico non deron abasto. Estando nestas, saltou o aviso desta outra saída de vía non moi lonxe, en Urdilde. Unha parella de turistas franceses saíron fora ao querer esquivar outro coche que circulaba a gran velocidade. O asfalto mollado non axudou. A chuvia é o principal inimigo dos condutores, xa que en días como hoxe os accidentes incrementanse ata un 70%. Dende a DXT recomendan extremar a precaución ao volante. As primeiras choivas créase unha capa de grasa, polvo e agua que cae,
a superficie volve máis deslizante. Entón, normal é reducir a velocidade, aumentar a distancia de seguridade co vehículo que nos precede e non realizar maniobras bruscas, tanto a frenar como a acelerar. As maniobras non poden ser igual de bruscas que cando a adherencia da vía é boa. Revisar o estado dos neumáticos, aumentar a distancia de seguridade con outros vehículos ou circular coas luces postas son outras das recomendacións que fan os expertos. Un estudio que hai no Instituto Nacional de Tráfico, se levaran as luces encendidas día e noite todos os vehículos, pois aforraríanse sobre unhas 250 vidas ao ano. Sería moi importante. Recordemos o que aprendemos todos, ver e ser visto. É moi importante ser visto. Os motoristas deben ser especialmente rigorosos co cumprimento destas recomendacións, xa que teñen moita menos superficie adherente á estrada e están máis expostos que o resto de condutores. A pintura das marcas viarias suele ser deslizante cando está mollada, entonces é recomendable non pisala cando está frenando ou acelerando, nin cando está a motocicleta inclinada. Lo más importante es llevar moto en estado de revista, que esté perfecta, que esté buena neumáticos, que tenga buena presión y siempre precaución. Es lo más importante, precaución y anticipación. Si tienes esas dos, ya tienes el 90% ganado. En días como a hoxe, a chuvia manda, así que xa saben, precaución e, ante todo, moita cabeza ao volante. En Arzúa, a veciñanza celebra as obras de mellora da Estrada Nacional 547 que atravesa a vila. Con todo, aseguran que só a posta en servizo do tramo final da autovía entre Lugo e Santiago e o desvío do tráfico pesado darán unha solución definitiva aos problemas de seguridade viaria que soportan a diario. A chuvia entorpeceu o inicio dos traballos que desenvolve a demarcación de estradas do Estado nesta Nacional 547 ao seu paso por Arzúa. Van repintar os pasos de peóns e instalar varias bandas transversais de alerta co obxectivo de mellorar a seguridade dos viandantes. Os coches non os respetan, e ademais aquí hai un límite de velocidade que tampouco. Entón, tens que ter 1000 ollos. Este brao, aquí xa pasaron varios accidentes, entón, bueno, andamos con más cuidado. Procuro ya pararme y esperar que los coches paren, porque yo muchas veces también voy conduciendo y vas muchas veces... Semáforos non hai máis que aqueles, porque, por exemplo, ali arriba para cruzar xa non hai semáforos. Tiña que haber algún máis. A 100 metros de aquí pasan os peregrinos, nin a raya está borrada, e tiña que ter un intermitente diante para que a xente base e chimpate. A carretera está toda sin asfalto, pasan uns coches, plum, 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 che parecen as corredoiras de antes. Segundo fontes do Concello, as obras faránse esta semana en horario nocturno, xa que durante o día a vía soporta un intenso volume de tráfico, mentres os veciños continúan coa recollida de sinaturas para reclamar máis melloras na seguridade da estrada. Non sei. Para algo valerá, non? Pero vamos, o principal, o mellor sería que acabaran a autovía e sacar todo o tránsito que temos aquí en Arzúa. Xa houve varios atropellos, a verdade que sí. Home, sacar os camións por menos daqui, que isto é un incordio. Aparte de que non dormen nin de día nin de noite. Sobre todo eu que dormo hacia aquí, e toda a noite, os camións é insoportable. Entonces no abran la autovía, pues claro, todo o camión, todo o coche viene por aquí, por el centro del pueblo. Esta autovía é eterna. Xa era en agosto, xa era o ano pasado, xa era... Bueno, non me creo nada. As obras da autovía 54 proseguen nos últimos 16 kilómetros entre Melide e Arzúa. Sen unha data aínda concreta para a súa apertura, o Concello confía en que a infraestrutura este rematada este ano. Nunha parroquia do Concello coruñés da Baña, un incendio destruiu por completo unha vivenda. Os donos compraran a casa había pouco. Nuns minutos escoitamos os veciños contarnos que pasou aquí, no Galicia Noticias. Neste outro incendio na Coruña, do que xa lles falamos onte, dous dos feridos máis graves continúan ingresados, estables, na unidade de queimados do Choac. Unha terceira persoa que tamén tivo que ser ingresada pola intoxicación por fume xa recibiu a alta. O resto dos veciños tenta recuperar a normalidade. Lembremos que o incendio comezou pola explosión dun patinete de madrugado que provocou bastante caos. Todo o edificio tivo que ser desaloxado e case unha dúcia de persoas, precisaron atención médica.
Susto na Baña, onde un incendio devorou por completo unha casa na parroquia de Troitosende. Segundo os veciños, o lume puido iniciarse nunha lareira onde fixeran fogueira os donos. A estrutura de madeira do teito favoreceu a rápida propagación das lapas. Os propietarios son unha parella que acaban de adquirir a casa para restaurala e habitala. A vivenda está situada no lugar de Menlle de Arriba, na parroquia de Troitosende. A tranquilidade desta pequena aldea do Concello da Baña viuse alterada onte á tarde cando os veciños viron que saía moito fume da chimenea. Acudiron a ver que pasaba e intentar axudarlles aos propietarios, pero o lume xa tiña tal dimensión que non podían sufocar as lapas polos seus medios e avisaron os bombeiros de Santa Comba. O meu fillo estaba aquí tamén e saliu e dixeme, pero que é ese fume? E dixen, pois non sei aí. Claro, estará ardendo a casa. E entón xa saliu. E fui hasta aí, bueno, pero eso foi cousa de segundos na máis, Aquí vimos o fumo por aí arriba, ou salir pola chimenea para arriba, que hasta foi na cociña. Todo un fume para arriba, e vimos desde aquí e fomos hasta ali. E o meu fillo que estaba aquí chamou os bomberos, porque era moito fumo moi negro. Din que o incendio orixinouse no interior da casa onde o dono prendera lume nunha lareira. A cheminea non tirou ben e prendeu lume na estrutura de madeira do teito, polo que as lapas propagaronse axiña. Prenderon lume dentro na lareira. A cheminea arriba parece que tiña algunha rotura ou eso e pasou o lume ao techo e ardeu todo así. Os veciños láianse da mala sorte da parella propietaria da vivenda porque acababan de adquirila para restaurar e residir nela. Compraron para arreglar nada máis, para vivir aí, os meus próprios. Pagaron os cartiños e quedaron sin nada. Bueno, quedaron que está pior, porque estou para moitas paredes. Eu ainda estuvera falando con el ali cerca de mediodía, e díxeme que eran de auga pasada e que, bueno, pois que tiña a suerte para vir para aquí e se fai falta algunha cousa que nós poidamos eso, vinde. Os bombeiros de Santa Comba precisaron pouco máis de media hora para controlar o incendio, aínda que os traballos de extinción remataron contra as 7 da tarde. Por sorte, non houbo danos persoais. En Vigo, os novos proxectos previstos para a vella Escola de Transmisións da Armada implican derrubar as vellas construccións de ladrillo do recinto, algo que en días de sol e calor provoca nubes de pó que ensucian as vivendas, estragan as bogadas e fan moi desagradable un día de praia. Así levan desde principios de verán as vivendas máis próximas ao vello recinto da ETEA, en que se vai construir o novo Instituto de Investigacións Mariñas. Unha nube de pó asulaga todos os días casas, balcóns, tendais e mesmo a praia, provocando diversas molestias aos veciños. Sí, o sea, no es un poquito de polvos, es que son nubes de polvo que incluso ya están en el ambiente, aunque reguemos atrás en los patios, al momento es que vuelve a caer. Yo no puedo tender fuera, porque de llegar a coger la ropa y decir, bueno, la sacudo, no, ya se mancha de la cantidad tan grande que es, solo con tocarlo se mancha. Hai vento e están traballando, como non lle rocían con auga, pois hai unha polvareda que non. Hai xente que ten problemas de respiración e teñen que marchar de aquí. Bueno, os coches, as casas, xente que está na playa, no chiringuito. Hoxe, como chove, pois se nota que mollando un pouquiño xa non se levanta polvo. As persoas maiores e as que máis lles molesta consideran que facendo unha rega ou refresco das obras non molestaría tanto, pero a concesionaria alega que a auga da que dispoñen non ten presión abonda, algo que as veciñas non entenden, estando tan preto a auga do mar. Non se poden abrir casi as ventanas e ainda así entra todo. Eu estou mal e teño que estar a limpiar e a fregar. O polvo, que hai moito polvo, a verdad. Blanco. Que xeito hai de... Si non botas agua, ainda que barras igual, que ven igual. Ahora si llueve no, porque limpian los tejados y ya no viene, pero claro, cando rompen hai polvo. E encima o aire ven para acá. Porque parece que é ao contrario. Se fora para lá iba para aquí, pero para aquí va para arriba. Algúns destes cascallos teñen amianto, aínda que os veciños non teñen medo porque consideran que ese material si se está sacando enteiro e guardando en sacos como estes.
E unha das citas do verán festeiro galego, a carreira de burros de Escairón no concello lugués do Sabiñao foi hoxe e de seguida lles contamos quen gañou aquí no Galicia Noticias. No que vai de verán, contanse cunha man os días que choveu en Santiago de Compostela. Hoxe é un deses días que veciños e turistas agradecen despois de días de calor intensa, Demetrio. Había moitas ganas, incluso para sacar un paraguas e cubrirse destas augas que están a refrescar zonas, especialmente da provincia da Coruña, que é onde choveu ao longo de toda esta mañá, continuou facendo en algúns puntos e tamén en partes da de provincia de Pontevedra. Había ganas, iso notas en rúas, en terrazas aquí en Compostela, onde os visitantes habituais, os peregrinos e os turistas que xa tiñan planeado visitar esta cidade, hai que sumarlle todas aquelas persoas que se atopan na costa e que a chuvia os trasladou ata aquí. Unha xornada, como decíamos, pasada por agua en algúns puntos, que axuda a refrescar, a regar e tamén a lixerar ese mal humor que provoca hasta altas temperaturas prolongadas no tempo. Os paraugas e os chubasqueiros volveron a Santiago. A chuvia deu contadas treguas que turistas e peregrinos aproveitaron para dar feito os retratos de rigor. Neste seco e caloroso verán, os nosos visitantes valoran a poallada como unha auténtica bendición apostólica. Y que sepáis que venimos de un sitio a 40 grados de noche, hemos pasado una noche tremenda de calor y cuando hemos entrado con esta humedad, por Dios, es una bendición. La lluvia es maravillosa cuando vienes de Castilla. Esta foi a banda sonora doxe para moitos camiñantes. Algúnas chaparradas complicaron a andaina, pero non fixeron decaer o espírito estoico dos peregrinos, cando menos iso din. Bien, guay, claro. Hombre, a todo nos cogemos, a todo lo que pase. Estamos caminando, da igual, ¿no? Somos peregrinos. Bien, empieza la lluvia, pero bien, al principio sin poncho, pero luego cabo un rato ya digo, me lo voy a poner, que si no me quedo helado. Pero luego ya entrar en el bar, un café con leche. Aquí ha sido muy bonito, muy emotivo. Empecé en Coimbra y pues nada, muchos días, muy buen tiempo. Y bueno, conforme hemos ido viniendo hacia Galicia, pues nada, todo se vuelve muy verde, pero hoy hemos sabido el porqué. Nosotros caminamos hace 30 días y hoy fue el primer día que hemos encontrado tanta lluvia, entonces como tan mojado, pero feliz de estar acá. A ringleira para entrar na catedral tampouco encolle. Vir de vacacións a Galicia ten estas cousas e as bategadas non anulan os plans dos que queren coñecer e gozar da nosa terra. Galicia llueve mucho, así que no cambiamos los planes, hay que aprovechar que estamos acá. Venimos de Cambados y teníamos previsto venir hoy aquí a Santiago. Entonces, bueno, pues hemos hecho el mismo plan que teníamos. Estamos en Vila García de Arousa y bueno, pues nos hemos programado un poco que visitar cada día y hoy tocaba aquí y se agarra a llover. E se ben nunca choveu que non escampara, hoxe toca mollarse. Como cada 4 de agosto, os afeccionados ao mundo equino teñen unha cita marcada no calendario que os leva ata o Sabiñao. Esta mañá celebrouse a famosa carreira de burros de Escairón, un evento singular que pon a guinda as festas patronais e que atrae veciños e foráneos. Nin é o Gran Nacional, ni compite en puro sangue, nin falta que fai. A carreira anual de burros de Escairón é singular, divertida e con gran poder de convocatoria. Máis de 5.000 persoas achegáronse a este hipódromo rural. Os anos eu veño moi importante, a min gustame moito ver os burros, son encantada. Moi ben, é moi importante además para o pueblo. Mira a animación que hai, veñen xente de a 30 km aquí. Veñen xente de Quiroga aquí. Dinamita, o gañador dos últimos anos, era o gran favorito do derbi. Veño con Dinamita outro ano máis, a ver que pasa. Xa é tradición, xa é todos os anos, desde que era pequeniño temos vindo, entonces xa é tradición, un ano máis. Pero hai valores emerxentes que buscan destronar o rei. Hai rival, xa veñen aí xente de Asturias, este ano xa tuvemos outra que tuvemos contra eles tamén, aí en Padrón, fai 2 semanas, e ganou Dinamita, entonces a ver se hoxe hai suerte e ganamos outra vez. Pero ao final Dinamita non o conseguiu e Moro do País Vasco se fixo co triunfo. Poida que non sexa unha carreira especialmente glamurosa, pero tirón ten de abondo. Temos os amigos que son de aquí e nos falaron de que era unha festa que merecía a pena e tamén onde estamos alosados dixeron digna de ver a carreira. Entón, aquí estamos. Claro, a tradición non se pode perder nunca, e menos esta, que é moi bonita. Todo, en general todo, me gusta todo. Despois comer o pulpo, todo me gusta.
público entregado e 24 burros participantes. A competición leva celebrándose dende hai máis de 70 anos como broche de ouro ás festas patronais de Escairón. A Coruña, a Eclipse cunha máis que previsible avalancha de visitantes e os hotéis ao límite. A ocupación roza ao completo e atopar cuarto libre pro 12 de agosto converteuse xa nunha carreira contra o reloxo. A poucos días do eclipse, a Coruña está a piques de colgar o cartel de completo. Os hotéis viven unha demanda que din non ten precedente. Era impredecible, a verdad, e que nunca pensamos nunha causística deste tipo que para atraer o turismo, pero bueno, cada vez a xente se move e viaxa por motivos cada vez máis variados. Después además coincide en la ciudad que tenemos el Teresa Herrera y además hay una actuación de, creo que son los satélites en la Plaza de María Pita, entonces la ciudad en sí, bueno, no sé si un poco ha venido todo dado, pero es como que está vestida de gala para este momento. Moitos pecharon reservas hai meses. De feito, xa levamos casi un ano co hotel cheo, con anticipación extraordinaria. E os que aínda ofrecen algunha habitación fano con condicións e prezos non aptos para calquera peto. Estamos hablando de bastante incremento. O sea, en general, igual que cuando tú viajas en avión, dependiendo de la demanda, pues la oferta se va moviendo. En a contorna, como é o caso de Oleiros ou Miño, o panorama é semellante. Pois a verdad que sí que notamos que con máis antelación do normal xa se enchía esa semana do eclipse, que estamos todos un pouco nerviosos a ver cando chega. A cidade converteuse nun imán para visitantes que buscan o mellor punto de observación e isto notase no perfil das reservas. A verdade é que nos sí que temos en verán pois moitos clientes e huéspedes que son estranxeiros, pero normalmente estamos falando dun 50%, agora estamos xa falando dun 70-80% de clientes que veñen de fora de España. E mentres intentan xestionar esta avalancha, moitos establecementos tamén preparan algún que outro detalle especial. Nós mercamos gafas para os nosos clientes, por se algún despistado non as ten, polo menos darlle o servicio que poida ver o eclipse con seguridade. Tamén un evento que facemos na azotea do hotel, precisamente temático para un día desas características, e sí, temos tamén algún detalliño sorpresa para os huéspedes que evidentemente se esperan tamén polos prezos que les pagan ter un pequeno detalle, por lo menos que personalice un pouco a experiencia. O sector xa fala dun fenómeno que vai multiplicar agosto por 2. O Concello de Ribadeo vai multar con ata 3.000 euros as autocaravanas que se instalen en zonas non permitidas. Gran parte dos usuarios non comparten a medida, aínda que non todo o mundo opina o mesmo. O Concello de Ribadeo vende a aprobar unha nova ordenanza municipal que vai permitir multar a todas aquelas autocaravanas instaladas de maneira prolongada fora das instalacións regulamentarias, con especial vigilancia na Praia das Catedrais. Con novo regulamento non estará permitido superar as 72 horas no mesmo estacionamento, con multas que poden chegar aos 3.000 euros. Moitos dos turistas xa avisan, se son multados non volven. Me lo pensaría ya 2 veces. Sí, porque las multas no son nada baratitas. No te están cobrando 50 euros. Y eso ya, pues ya, yo creo que te parte las vacaciones en 2. Defenden que teñen que aparcar nestas zonas porque non lles queda outra. Teñen clara cal sería a solución. Prohibir es fácil y gestionar es más complicado. A lo mejor el punto intermedio sería tener unas zonas adecuadas con un sitio de recarga y de vaciado coherente y bien gestionado y bien utilizado. Con eso podríamos estar todos. Pero pola contra, atopamos tamén usuarios que defenden a medida, fartos de que as accións de outros conductores afecten a imaxe que se ten deles. Perfecto, sería lo perfecto. Mientras que hayan zonas habilitadas, pero bueno, muchas veces lo que decimos, los mismos que llevamos autocaravanas lo perdemos todos. Tal como veis aquí hay 6 plazas de parking. Mira dónde están las autocaravanas. Ni una bien aparcada, solamente la nuestra bien aparcada. Las demás aparcan por todos sitios. De esa manera conseguiremos que nos saquen de todos los sitios.
Unha nova ordenanza que aprobase tras a queixa dos veciños durante anos. Entre esas queixas atopábase tamén un problema de salubridade, xa que as autocaravanas precisan de zonas específicas para depositar os seus residuos. Ca nova ordenanza xa terán que estacionar en áreas que estén preparadas para elas. Marchamos, que xa están aquí os compañeiros do Telexornal con Marta Darriba. Moitas grazas, como sempre, pola compaña e moi boas tardes.